Muchas gracias, señor presidente. Bos días a todos e a todas. Valedoría do Pobo, institución creada para velar pola transparencia e polo cumprimento da legalidade nas administracións públicas. E de súpeto cae no rótulo luminoso e escachen 1000 anacos no pavimento. E cae porque por baixo da pintura superficial das paredes do edificio, fresca en apariencia, están as humidades de sempre. O vello e rancio sistema caciquil que encarna e a bandeira o PP. Estes postos son proselixidos pros que sempre mostraron maior capacidade de adaptación e integración no modus vivendi e operandi do caciquismo consolidado e nunca posto en cuestión realmente por este sistema podre do 78 que tan bien supieron darse algunos españoles. Isto pode lerse na capa de pintura valorecida que está por baixo da que desconcha pola humidade. O Tribunal Superior de Xustiza de Galicia anula o concurso para cubrir 69 postos de traballo da Deputación de Ourense. E ninguén se ruboriza. Foi sempre así, dirán algúns. O peixe grande sempre comeu a pequeno, sentenciarán outros. Quen manda, manda, a meterán os terceiros. Haberá tamén quen diga, é o PP e as súas mañas. Eses que o corrompen todo. Eses que manteñen na pobreza o noso país e que ralentizan un pobo creativo e dinámico, pasando por riba da razón e do sentido común, facendo arbitraria a lógica democrática máis elemental. Habería que recorrer á valedoría do pobo para ver se esta sentenza dá en algo positivo para a democracia e así devolve algo de confianza na xustiza. Como? Que quen está envolveita e baixo sospeita confirmada é a mesma valedora? Non o. Sería contradictorio en si mesmo. Pois é. Non se trata dun rumor nin dun comentario de lavadoiro ou de taberna, é unha sentenza do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia quen dá a alarma. Aí é nada. Non é unha nova dun xornal digital deses nados para desestabilizar o sistema, non. É unha sentenza do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia nun contencioso administrativo onde se dá por probado arbitrariedade na decisión e desvío de poder na actuación administrativa no nomeamento de María Puig Fraga como xefa de servizo. No seu momento nesta Cámara o BNG xa puxera en cuestión a elección como titular da señora valedora, a señora Otero, previo reparto entre o PP e o Partido Socialista de Galicia. O seu currículum vitae traía o aval dunha traxectoria de compromiso público co PP e coa dereita, rancia deste noso e sufrido país. Podería, pois, ser a cabeza visible da transparencia feita institución, da imparcialidade que defende o débil fronte aos abusos da maquinaria político-administrativa xélida como carambelos de xaneiro. E podería ser, pero non foi. Rematou por ser a non transparencia da institución creada para velar pola transparencia. Todo un exercicio de cinismo político dun sistema que se contradí en si mesmo. E así nos vai. Estamos unha vez máis nas mañas do Partido Popular nas institucións e que consisten en copalas incumprindo os principios básicos de igualdade, mérito e capacidade no acceso ao emprego público. Estamos diante dun abuso de poder manifesto con arbitrariedade, unha elección a dedo conculcando os dereitos de outros aspirantes, que se chaman postos de libre designación. Vaya, pero logo non eran recomendacións buscar padriños o xamón, os 3 quiliños de troitas para molestar a un señor. E non se lle chama caciquismo desde hai tempo e tempo. Pois iso, que continuamos na repetición continua dun sistema caciquil que permite a transparencia da opacidade. Transparencia da opacidade. Que aprisiona nestas 4 paredes o debate serio e sisudo do silencio e da impotencia, do divorcio entre a esperanza e a realidade. Porque, no fondo, do que se trata é diso, que nada cambie, que continuemos discutindo o cambio en petit comité, aquí entre nós, en confianza. Nova duquesa de Franco, que presume de que viviu toda a súa vida sen traballar, portada da revista do Cotilleo Xeneral 10 minutos, definición de libro do parasitismo, vivir do conto a conta dos demais. Porque para os que vivimos en galego a palabra valedor pode ter significados contrapostos, podo poñer por caso conseguidor. E no inicio das accións xulgadas polo Tribunal Superior de Xustiza de Galicia todo é previo, quería demostrarnos a señora Otero o xoves pasado. Ela inicia unha acción xa vergoñante en sí para unha democracia, posto de libre designación, eufemismo puro, legalismo para unha irregularidade. Pois iso,
inicia e logo lava as maus permanecendo á marxe da operación, pasándolle a responsabilidade a un segundo, que sí, pero non. Eu non fun, tamén se constatan nomeamentos non moi procedentes de certas asesorías. No apartado de determinación dos criterios de selección do posto hai un que chama a atención. O apartado é acreditación e visualización da independencia ou imparcialidade e especialización na defensa dos dereitos dos cidadáns fronte á administración. Pero este criterio imparcial non ten o peso de dous méritos preeminentes en si mesmos que dan consistencia á designación a dedo, dous apelidos con solera e con currículum vitae acreditado, o pedigrí feito norma democrática. E non hai máis que discutir nin ponderar. O Benegaxe o dixo no seu momento cando o Partido Popular e o Partido dos Socialistas de Galicia repartiron a Radio e Televisión, o Consello de Contas e a Valedoría en pleno mes de agosto, o mes idóneo para facer estes apaños. E da imparcialidade e da transparencia da señora Otero souberon a mesa os colectivos de sanidade pública, os de hepatite, sempre se puxo do lado do goberno. Agora o mal está feito, o descrédito está servido, a sentenza é pública e a xente non dá creto do que ve. Nós temos a obriga de salvar a institución da valedoría do pobo dese descrédito no que caeu mercede á súa utilización antidemocrática. A pelota está no tellado do Partido Popular. Vostedes dirán. Moitas gracias.